Partido, tenemos que falar, Rocío, que estiveches aí en Novero Boquete. Así é, estive en Novero Boquete, a verdade é que foi un partido no que na primeira metade o Compostela foi moi superior e iso reflectiuse no marcador, ao paso por vestiarios, o equipo de Iago Iglesias gañaba por 2-0 e logo na segunda parte, quizáis por un exceso de relaxación do equipo santiagués, o Paio Xa cometeu o primeiro gol moi pronto, comezou a creer e ao final no minuto 89 unha xenialidade de Iván Amor supuxo ese reparto de puntos que para o Paio Xa será importante na súa loita pola permanencia e que quizáis para o Compostela deixa ese sabor agridoce por perder eses dous puntos. Aí estamos vendo o gol de Edu, despois o de Iván Amor, Bergantiños e Compos. Pablo, onde crees que se pode definir o campeonato? Parece que son estes tres equipos os que están máis encaminhados. Sí, son los que están ahí más cerca, ¿no? de pelear por ese primer puesto, y ahora vienen unas jornadas decisivas en las que nos enfrentamos entre todos los equipos de arriba y evidentemente se puede perder luego en otros campos, pero sí que es cierto que de esas